Buenas tardes a todos y todas los que os habéis incorporado ahora. Bienvenidos a la cuarta sesión del ciclo de conferencias Sea Traces Exhibition tras la pista del pescado. Muchísimas gracias por acompañarnos una tarde más y esperamos que os animéis a participar en la conferencia de hoy, que como ya os comentábamos va a ser una charla más dinámica, que va a estar muy abierta a vuestras preguntas, a vuestros comentarios, a todo lo que nos queráis contar. Podéis ir ya planteándonos vuestras preguntas y vuestros comentarios a través del chat o bien a través de la herramienta de enviar preguntas que tenéis disponible en la aplicación y les vamos a ir dando paso poco a poco. Estamos en una nueva cita de Tras la pista del pescado. Es un ciclo de conferencias, como comentábamos al inicio, promovido por el Grupo de Bioquímica de los Alimentos del Instituto de Investigaciones Marinas de Vigo, del CSIC, y que se enmarca dentro del proyecto europeo Sea Traces, centrado en el uso de la trazabilidad y el etiquetado como herramientas para poner en valor los productos del mar. Hoy, para hablarnos sobre la cocina de producto local y kilómetro cero, está con nosotros el chef del restaurante Culler de Pau, Javier Olleros. La cocina de Javier podría definirse como cocina creativa con sencillas raíces gallegas. No sé si voy bien, luego nos lo comentará. Estudió cocina en la Escuela Pública de Hostelería de Santiago de Compostela, aunque la cocina le viene de familia. Heredó el buen hacer de su madre y el oficio de su padre, cocinero emigrado en Suiza. Y ambos son propietarios del Hotel Mar Atlántico de Grove, donde Javier pasó mucho tiempo. Durante los 4 meses que cerraba el hotel, Javier aprovechaba para hacer prácticas en cocina, de aquí y de allá. Estuvo en Casa Solla, en Toñi Vicente, con Arola en Madrid, con Martín Berasategui, en Vica dos Zapatos de Lisboa, en Balzac, Madrid, en Ensayo Barri, en Guernica. Al final acabó sus prácticas en el mundo de Seiji Yamamoto en Tokio, en la otra punta del mundo. Al terminar su formación y después de 4 años entre fogones, decidió emprender su propia aventura culinaria y crear su propio restaurante, Culler de Pau. Y sorprendió al público, al que enamoró con una cocina única, singular, llena de personalidad, en la que se hace notable las raíces gallegas, pero con influencias de todas esas cocinas por las que ha ido pasando y en las que las estrellas son los productos de proximidad y de temporada. Y sorprendió también a la crítica y al sector. Fue nominado como restaurante Revelación by Difusión 2010, al poco de arrancar su aventura. Recibió una estrella Michelin en 2012, tiene 3 soles de la guía de Repsol y este año se ha llevado el premio Chef del Año. Y Culler de Pau, el premio Cocinillas, que le otorga el honor de ser considerado el mejor restaurante de España. El territorio, la identidad, la innovación, el desarrollo, el respeto por el entorno son algunas de las señas de identidad en su cocina. Buenas tardes, Javier, bienvenido. Buenas tardes. Gracias por la presentación. Unha honra e un privilexio e unha responsabilidade estar aquí contando un pouco cal é a vida de Culler de Pau, a súa dinámica e como funcionamos. Acabas de facer un repaso un pouquiño así moi resumido por o que é a miña vida de cociñeiro e dixeste aí como uns cuantos cociñeiros importantes, pero sin duda o meu maestro e persona que me influeu a hora de cociñar e que non se entende Culler de Pau sin entender a súa vida é José Olleros, que é meu pai, que é cociñeiro e que foi emigrante e, bueno, eu creo que sigo sendo eu nací na emigración e sigo sendo emigrante. Nadie di que dentro de 2 días me teña que marchar en busca de outro futuro mellor e necesito que me den un fogar. Vale, dito isto, porque é importante, pois eso, que aprendí de moita xente, pero quizás a veces en unha época non o vía así, pero meu pai foi moi importante e miña nai como camarera. Bueno, como ben decía Noemi, son cociñeiro, son do Grove, vivo nun lugar fermoso, que o restaurante está ubicado e ten sentido a partir do lugar onde está. Tivemos claro a proposta que queríamos facer dende Culler só observando o noso entorno. Nos deixamos levar un pouco para
quen decidira o que íbamos a facer no restaurante, en todos os sentidos, na proposta, nos valores, nos principios, era un entorno que nos arroupaba, e ese entorno que o teño aquí enfrente, inda que está oscuro agora mesmo, porque o restaurante é a miña casa, ou a miña casa é o restaurante, non podo, vivo xusto en riba, esta é unha forma de vivir, e está a sala é como un escaparate enfrente unha serie de hortas de cultivo, onde temos a nosa hortiña tamén, pero teño a 800 metros a ría da Arousa. Bueno, como cociñeiro e como cidadán do Grove, o mar é unha referencia clara na miña vida, é unha necesidade estar pretiño dela e é unha influencia clara e que se aprecia en cada paso que damos na cociña, non? Os nosos pratos hai un binomio aí moi interesante que parte de se deixarse levar polo teu entorno e tivemos moi claro que o mar e a horta iba a estar moi presente na nosa proposta, non? Claro, despois como a parte de ser un namorado do meu pobo, de ter claro que despois de viaxar moito para ver outras cousas, aprender outras culturas, coñecer a moita xente, no momento de tomar unha decisión, en que momento un toma a decisión de montar un proxecto, non? Neste caso, o meu era un restaurante, porque son cociñeiro, pero era un proxecto de vida, xa non era, nunca pensamos como prioridade era acercarme ao lugar donde me quería volver a topar e donde me quería sentir cómodo. Montamos o restaurante en 2009, pensar en un momento económico para montar unha tolería destas con unha proposta arriscada e diferente en o Grove, pero tiñamos moi claro que isto era unha forma de vida, que quería vir ao meu pobo, si a cociña pode ser unha linguaxe e moitas veces os nosos pratos expresan moito mellor que eu podo contar o que facemos, non? Se a cociña é unha linguaxe, donde mellor que no lugar donde coñezo a xente, os mariñeiros, os produtores, o entorno, para poder expresar a través da cociña e interpretar esa natureza e ese entorno e poñelo en valor a través da creatividade no comedor e na mesa e que chega aos nosos comensales. Que quero explicar con isto? Que non hubo un plan, hubo pois unha necesidade de voltar a un lugar que me aportara serenidade e donde tuvera ese coñecemento dese entorno e desas persoas que están detrás dese entorno, dese produto e de estar pretiño do mar. É curioso, apostamos a veces cóstame explicar as cousas porque non había un plan estratégico, vale? E salen desa intuición, desa naturalidade coa que tú tratas de camiñar pois cara a un proxecto e cara a unha profesión, ¿no? Que é, en este caso, cociña e un restaurante. Pero, bueno, sendo prácticos, preguntámonos que proposta podíamos facer desde Culler. Pois tuvémoslo claro, moito mar, moito vegetal, como contábamos antes, e que eso tuvera un vínculo, unha responsabilidade e un compromiso tamén co lugar. Creo que non se pode separar son cociñeiro e teño unha empresa e xestiono esa parte da empresa tamén, non se pode separar do compromiso co entorno dunha empresa e dun proxecto. Eu xa me entrometo aquí cunha construcción en un lugar fermoso que é no rural, entón, a partir de aí teño que empezar a devolver e teño unha responsabilidade co lugar. Esa responsabilidade co lugar, aparte, é interesante para aportarte dous elementos clave a hora de montar un proxecto na actualidade, onde hai moita información, onde se tratan de estandarizar pois un montón de oficios e parece que todo é o mesmo. O que me dá a min o entorno, ese kilómetro cero, esa proximidade, é personalidade, diferenciación e singularidade,
pensar en que elementos tan importantes para no mundo actual poder asomar a cabeciña en calquer proxecto e poder ter esa diferenciación que faga que veñan comensais a aculler que é o noso obxectivo e facerlos felices, non? Vivimos en un lugar en Galicia máis donde a veces, e eu tuve que pelexar con isto, temos certos complexos e inseguridades que están aí respaldados pola historia que nos acompaña e non podemos escapar dela. Eu, cando preguntaba por montar o restaurante no Grove, cando lle preguntaba a meus pais xa, porque sempre te van a poñer un pouco nese peor lugar e porque eles sufriron moito, unha das frases era: non, meu filliño, aquí non, aquí vai ser unha ruína. Tes que mirar fora, pero eu creía no potencial que tiña aquí, creía no noso traballo e creía tamén en controlar as ambicións. Non montín este restaurante para ser millonario, ni para hacerme rico, para intentar disfrutar do meu oficio, coas ambicións contidas e con unha actitude clara de vivir no lugar que me fixo crecer, e a partir de aí montamos o presente. Tuve que pelexar con eso, con estes, con algún hostelero que eu lle preguntaba pois o que iba a facer e me decía: vas a meter mariscadas? Pois non, vamos a facer este concepto, e vas a poñer arroz con bogavante. Aí xa me coibín un pouquinho e dixen, bueno, será sobrepedido ao mellor, pero contáballe que íbamos a facer un concepto un pouco diferente, pero se utilizando o produto do mar de aquí, e me di, vaste meter unha hostia. Isto conto como anécdota, vale? Pois agora, despois de 11 anos, donde todas esas barreiras pois me fixeron pensar, pero como fun así un neno un pouco rebelde, todo isto facíame pensar e non ser un temerario, pero sí tiña claro que quería montar no meu pueblo. E sí tiña claro que iba a ser un lugar privilexiado, porque si para min todo este entorno que teño aquí son pistas para cociñar, vivo no paraíso. Por qué? Porque vivo nunha terra cunha diversidade brutal. O que vos estaba contando, teño a Ría de Arousa aí enfrente, pensar o potencial que é para un cociñeiro ter os recursos que nos dá esta fonte inagotable. Bueno, inagotable non. Que xa cada vez estamos apretando máis, pero e con esta filosofía de traballo dámonos conta tamén, sí, como vamos notando que cada vez se va modificando ese calendario que tú tiñas previsto, ¿no? Por qué? Porque lle estás facendo caso á natureza, porque lle estás facendo caso a esa diversidade que nos está dando esta Ría de Arousa chea de especies e de variedades únicas. E tamén, mira, é curioso, e tamén unha pequena anécdota. Meu avó era mariñeiro e pescaba así na bocana da ría, iba na súa dorna e chegáballe co peixe a miña avoa que estaba na casa para cociñar, e dependendo dentro da mesma ría en que pedras traía a mesma especie, de que pedras as traía, quería yo ou non yo quería, traía yo salmonetes, son de Conde Pombeiro, por exemplo, e se eran, pois non os quería, non? Dentro desa mesma ría, esa diferenciación marcada por esa localización, non lo inventamos ahora, non é un valor ahora, quer dicir, xa era un valor intuitivo, natural, dunha práctica que formaba parte da nosa cultura. Cando falamos de proximidade de kilómetro cero, non é... O que pasa que agora tendemos a enmarcar todo, a poñerlle nomes, e está moi ben, vale? Pero a veces los pervertimos e non nos damos conta de que non los inventamos nosotros, de que isto era unha dinámica natural que había xa fai moito tempo. Eu recordo en algún congreso de Madrid Fusión, o congreso máis potente no mundo de gastronomía, donde el titular era proximidade, produtos de kilómetro cero, cercanía. E eu fai moitos anos, como ointe, recordo que estaba ali sentado e decía, hostia, pero si isto... Viñan os daneses, os vascos a presentar, os catalanes a presentar esa proximidade, esa relación co paisano, co produto, e eu pensaba para mí, hostia, isto inventou un galego, isto levámoslo facendo nós de forma natural. Entón, que quero dicir con isto? Que
que temos que desaprender un poquinho aprendido nestes últimos anos, que fomos un pouquiño como un rodillo, e podemos empezar a pensar que en esa tradición ou ese pasado pode haber información moi interesante e que todo isto que vestimos a veces con certos nomes, que temos que ser tamén, de alguna forma, temos que poñelos en valor co sentido que teñen eses nomes, con ese valor que lle dou unha práctica e un funcionamento, non? Temos que empezar a chamarlle de verdad as cousas polo nome e polo que son. E isto está moi entrelazado coa trazabilidade, non? E con todo isto que nos xunta hoxe aquí en esta conferencia, que non va a ser unha conferencia, que me tedes que preguntar. Pero contame, sí. Non, o que con respecto ao que dicías antes, non? Que a túa avoa, dependendo de onde trouxera a túa avoa, o quería ou non quería, non sei que percepción ten hoxe a xente desa pesca artesanal, desa pesca local. Claro, mira, todos os que participamos, nós temos unha dinámica de traballo, vou ao mercado cada día, ás 8 da mañán. Compramos de pesca artesanal. Eu vivo dos mariñeiros da flota do meu pobo. Vivo dos agricultores que teño peretiño. Quer dicir, como e que percepción pode ter o comensal ou a poboación sobre como funcionar en este sentido. Eu creo que primeiro teñen que entender, bueno, primeiro non, creo que é parte nosa, todos os actores ou especialistas que temos certa responsabilidade con isto de la alimentación, temos que ir mostrando ese camiño comensal. Non le podemos exigir a alguien que se perde en unha etiqueta donde la trampa está detrás pequeñita. Non le podemos exigir que, sí, podemos exigir que se preocupe, que se acerque, que entenda a alimentación como unha prioridade e unha necesidade, incluso como unha ferramenta de cambio moi chula. A veces nos perdemos en debates e en discusións sobre la macroeconomía ou sobre Merkel, non sei que. Entonces, eu creo que en la alimentación, en como consumimos, en ese interés de acercarnos a los porqués, creo que é donde está ese pequeniño cambio en eses pequenos xestos, pero donde nós temos unha responsabilidade, todos os que participamos en isto. Me apetecía moito estar en esta charla, non polo que iba a contar, que me dá moito respeto, pero sí estar pretiño da ciencia. Para nós, un proxecto como este é estimulante, é unha cantidad de información e de pistas e, sobre todo, é unha linguaxe que nós precisamos a da ciencia para entender e para soy cocinero, vale? Fago platos, pero esos platos teñen intangibles, que é toda esta cadea e o comensal lo percibe. Vou un pouco que a veces volcamos todas as responsabilidades tamén na xente, ou non, pero que creo que é un traballo de todos de ir enfiando ese traxe para que todos estemos cómodos e, sobre todo, para que entendamos que a alimentación pode ser un cambio importante e é política, de la buena. Falabas antes de que a ciencia é importante tamén na cociña. Non sei que te pode achegar a ti un proxecto como Si Traces. Que lle achega a túa cociña? Que lle aporta? Apórtanos primeiro entender que uno está só con estas temas, non? Moitas veces, e con esta filosofía de vida e de funcionar no restaurante. Para o noso apoio da ciencia, dos porqués e dun proxecto como este é vital, é un pilar, quer dizer, é un soporte e unha pata fundamental para que nos entendamos e, sobre todo, para que a veces, claro, tú
a información a recibes a veces si tratamos de combinar pois estas lendas urbanas, falar cos mariñeiros, buscar a túa información por os teus canais, vale, pero de repente está a ciencia, que todo isto o pon nun esquema moito máis ordeado, polo menos para nós, e despois que nos aporta un fío moito máis chulo que seguir, que é cando tú, con esa intuición, a hora de cociñar, vale? E a experiencia dache con esa intuición de que isto era así, porque lo probaste muchas veces, te equivocaste unas cuantas e foste capaz de perfeccionalo, vale? Pero coa ciencia nos traballamos desde culler, dende o minuto cero, co CSIC, coa Misión Biolóxica de Pontevedra, co CEDMAR tamén traballamos en algún momento, e o vemos como ese apoio fundamental para nos entender moito máis e amplificar moito máis o noso traballo e co obxectivo de transmitilo de alguna forma ao comensal, que é o noso gran obxectivo, que todo isto lle chegue de alguna forma ao comensal. Pregunta Carme, se crees que hai perigo de que se perda a tradición culinaria local? Perigo. Eu creo que é perigoso, sí. E eu creo que xa se perderon moitas conexións coa tradición, coas culturas dos lugares e cuidado con el turismo, e vive do turismo, vale? Entón, eu creo que sí. Si non pasamos a la acción, é un reto dentro da sociedade asumir que estamos asfixiando demais o planeta, entón creo que dentro desa asfixia están tamén as tradicións e as culturas que son o soporte fundamental para preservar a diversidade. Claro, es que el otro día hablaba, la conferenciante que tuvimos la semana pasada, Ángeles Longa, hablaba precisamente de esto y me pareció muy interesante, de la pérdida de diversidad gastronómica. Y entonces hay como, yo creo que como que se está aplanando un poco el gusto por cosas, no sé, la gente come todo el mundo lo mismo, lo que sale en la televisión, y es como sota caballo rey, no se pueden salir de ahí. Y hay muchas modas que se van imponiendo, entonces un poco la pregunta iba por ahí, si vosotros desde el restaurante veis que pues, la gente pues, que pide siempre las mismas cosas, que no aceptan de alguna manera volver a esos sabores más tradicionales, reinventados, por supuesto, porque sois innovadores, pero un poco eso, el no perder esos valores que son indudablemente enormes son claves, sí. Sí, y quizás a xente, claro, vai impulsado un poquinho por toda esta forza que non se sabe de onde viene, pero que te leva a valorar máis un ceviche, e ese a modo de exemplo, que me gustan os ceviches, e se alguén é capaz de facelos ricos, pasen os kilómetros de distancia, me dá fantástico, pero e non facer empanadas de millo. Aquí que me marca ese drama, esa pérdida pois non encontrarte pois en un pobo como Grove, mariñeiro, caldeiradas nos restaurantes, non encontrarte, isto tennos que facer pensar, e si o notamos, pois cada vez máis, que isto temos que recuperalo de alguna forma, e é un gran valor, é un gran valor que ahora tú cociñes algo que connote con esa memoria que xa tiñas casi un pouco esquecida. Quero decir que non pensemos que la novedad... Mira, curiosamente, nós cando pensábamos en que facer en Culler de Pau, sentado aquí na mesa, a proposta, con compañeiros, valorando que proposta queríamos facer, claro, o primeiro impulso é querer jugar a ser moderno e decir, vale, para ser diferentes necesitamos foie de Francia ou parece que buscar lonxe te vai a facer diferente. Craso error. O que nos fixo diferentes. E iba a decir únicos, pero me parece que é como moi grandilocuente a palabra, pero sí, diferentes, con carácter e con personalidade, foi marcar un trazo, unha liña, que era buscar cerquiña da casa. Vamos a obligarnos a buscar
cerquita de casa ver o que temos, tanto no recetario tradicional como nos produtos que tiñamos por aquí. Tuvemos as nosas dúbidas e nuestros complejos, dicindo, no creaba, vamos a aburrirnos pronto, non sei que, non sei cuánto. Mira, levamos 11 anos e con esa filosofía e con ese elemento fundamental que era buscar pretiño da casa, que nos obligamos un pouquiño, seguimos 11 anos buscando pretiño da casa, cada vez máis pretiño e cada vez é máis interesante. E cada vez somos máis nós e nos fai mostrarnos ao mundo con ese carácter e esa personalidade. E creo que é un dos grandes valores do restaurante, con unha idea moi anclada en esa raíz, en Galicia, nesa tradición, pero con unha proposta moderna que queremos aportar, curiosamente, pois se fixan en nós, ¿no? E se fixan en nós e se resume en que podemos defender, podemos seguir soñando con este restaurante, pero non dudo que sexa gracias a ese carácter e esa personalidade. Non sei... Perdón. Sí, Carmen, sí, continúa. Que desde este punto de vista de que estamos un poco en el proyecto de defender un poco un producto que sea trazable y un producto que esté bien etiquetado, me gustaría sí que comentaras, bueno, cómo vivís vosotros desde el punto de vista del restaurante a la hora de adquirir los productos, aunque ya veo que muchos de ellos provienen de productores que conoces o que son gente del pueblo, pero a la hora de comprar igual otros productos que no sean tan cercanos, ¿tú crees que es beneficioso tener un etiquetado correcto y sobre todo el conocer el origen de eso que compráis, saber exactamente quién es el productor y cómo se ha producido ese determinado ingrediente? Mira, é clave, pero clave, non perder o fío. Nos gusta nos chegar á orixe, pero a orixe desde o contexto histórico, que nos gusta saber información sobre ese produto, sobre como se cultivou antiguamente, etc. Como se cultiva, quen está a persoa detrás, e despois outra cousa importantísima, na trazabilidade está a variedade, e nesa variedade está as pistas, e está o non facer unha cociña aburrida, e para nós a trazabilidade é clave, é unha pelexa, é unha pelexa. Eu creo que a nosa sorte, ao final, é ter unha dinámica que nos acerca a toda esta xente con moito respeto, con moito rigor tamén, que somos moi exixentes e moi tratamos de que o que nos den é lo que queremos e tratamos de establecer aí un contacto e unha confianza xenerada polo tempo, e polo tempo mirando os ollos, vale? Non só facendo os pedidos por teléfono, ni ir a un lineal del supermercado, porque eu cando entro nun supermercado xa me sinto como como parte de un ganado, entendédeme ben, ya te llevan, vale? Só lle falta darme un pouquiño co pau. Entón, hai que ir aos mercados, hai que vivir os mercados de alguna forma, hai que exixir, é unha pelexa, e xa te decía que teño unha tía peixeira, e temos que, de alguna forma, entendendo que enche vende, pois tenche que contar a súa particular verdade, vale? Le vou a dejar un 5%, vale? Un 5%, vale? De agacharse algo, de que non me lo cuente todo, vale? Pero saber, aparte dese valor que para nós, que son o que falaba, de ter toda esa info, nos aporta un montón de pistas, nos aporta o poñer en riba da mesa color e diversidade e coñecemento. Por eso, a veces, a min esta relación cos paisanos me evita ter que fiarme só dunha etiqueta, que a veces non me poñen nada fácil, non sei por qué, isto é unha pregunta que o lanzo aí, cando en riba do papel isto é bastante sinxelo, ou debería selo, si hai honestidade. Eu o que busco é unha particular verdade dese produto, e para eso necesito xente que me conten con su verdade o que me están dando. Entón, por que dentro dunha etiqueta que pasa todos os controles, que ten unha regulación
que debería ser moi exixente, porque estamos falando de alimentación, de comida, con todo o importante que é, por que me despistan? ¿Por qué no me permiten verla con claridad? Y creo que nos aquí tamén temos unha trazabilidade a hora da transformación, e etiquetamos absolutamente todo, e medimos e ponemos o nome da especie e demás. Creo que non é tan difícil, non? Entón, aí é importante para nós todo este percorrido, porque nos genera todo o que estaba contando, pero sí é unha pelexa, vale? É unha pelexa donde tú, ao final, e non só falo xa das etiquetas, vale? Este mundo idílico tamén a veces de, pois eso, do mercado e dos vendedores dentro do mercado, cuidadito, teñen os seus códigos e hai que coñecelos, tamén cheiran a carne fresca, entonces aí entras xa nunha batalla casi de que tes que ser moi exixente e marcar para que te cuenten la verdad. Quero dicir que isto é un traballo de fondo, vale? Para que todos entendamos que contando esa verdad ten que haber un respeto ao produto e que temos que entender e pensar que é futuro, que é negocio, pero sobre todo que é respeto, non? Sobre todo que... Ay, perdona, te estoy interrumpiendo. No te preocupes. No, que sobre todo lo que creo es que a ver, que en la situación de Culler de Pau, que es un restaurante que está en un lugar más o menos donde puedes encontrar cerca un montón de productos, pues efectivamente igual el contacto directo es lo mejor, pero en las ciudades ya, sin irnos a muy grandes ciudades como Madrid o Barcelona, sin ir más lejos, igual en ciudades como Vigo, la verdad es que el tener acceso a los productores es muy difícil. Por eso creo que el etiquetado, es verdad que es a veces muy complicado para la mayor parte de la gente pararse a ver una etiqueta y entender exactamente cuál es la diferencia entre un listado, por ejemplo, y un, yo qué sé, un yellowfin, un atún de aleta amarilla. La gente ve un atún y ya está, ¿no? Pero bueno, también es su cultura. Y entonces yo creo que ahí el papel que podéis tener vosotros es bueno, pues de difusión de una cultura gastronómica que efectivamente creo que se ha perdido y eso Claro. está perjudicando a los productores que lo hacen bien y está industrializando en parte la alimentación que no debería de ser, la verdad. Efectivamente, lo plastificado y la producción en cadena mata el propio... Temos que entender primeiro que se é unha prioridade ten que requerir un certo esforzo, que non é tal esforzo, ten que requerir un certo esforzo de que non me des todo feito, intenta xenerar esa confianza con quien te lo vende, non? Inda que vayas ao supermercado, non? E intenta, pois, co peixeiro ter a info, xerar unha empatía, unha confianza. Tamén como compradores temos que salir con ojos de respeto e de vale, por qué? Porque tamén te interesa que este nun supermercado pois que tenga ganas de contarche o que che está vendendo, ¿no? Pero sí diría que temos que pensar tamén o importante, que nos paremos un pouco e nos paremos no importante que é a alimentación, ¿no? Para todo, para a educación dos fillos, para o desenrolo, para etcétera, etcétera, para el placer, para disfrutar, para un montón de cousas. Entón, se é unha prioridade, se o vamos poñendo eso por riba de las tecnologías, somos capaces de achucharnos, tener la nevera medio vacía e comprarnos el último móvil. Non digo que non digo que cada un faga o que queira, pero isto temos que facer pensar, no? Temos que priorizar outra vez sobre a alimentación, porque é saúde e é vida. Entón, eso vai requerir un esforzo. E ese esforzo vai ser de leer un poquito mejor, si empezamos a leer un poquito mejor e a descartar certos produtos, igual... pois que nos procesa e que nos empaqueta e que nos pone en las estanterías, igual empeza a pensar que tiene que cambiar de estrategia, ¿no? Pero requiere un pequeno esforzo, ¿no? Eu iba a puntualizar antes polo que dicías antes, ¿no? Que
asociamos o comprar produtos de kilómetro cero con produto de calidade, con produto correctamente trazado, no que sabemos toda a procedencia, pero non. Produto kilómetro cero unha etiqueta e realmente hai que traballalo detrás, non, para coñecer. É clave esto tamén, claro, parece que todo é idílico alrededor de la proximidade e de, dijo yo que porque vou todos os días ao mercado e recordo esas entradas ao principio, cando entraba no mercado, que olían carne fresca cando yo entraba, e eso era como, aquí va a haber que protexerse de alguna forma. Entón, cuidadito, por eso é tan importante as relacións humanas que hai detrás deste intercambio. Para mí son necesarias. Unha porque las disfruto e outra porque me enseña como acercarme, ¿no? E como estar pendiente desa linguaxe, ¿no? Que pode ser particular e que responde seguramente a unhas circunstancias e a algo, porque tamén hai unha cousa, hai pequenas realidades donde a legislación nos acerca e debería, porque son realidades vitais para crear ese ecosistema potente, ¿vale? O que vou, que a veces un paisano le piden lo mismo na legislación o que los mismos permisos que a McDonald's, ¿vale? O que a unha empresa potente. Aquí algo falla. O empezamos a facilitar acercándose a esas pequenas realidades que os ovos da casa que unha señora ten e que pode levar ao mercado, ten que haber unha legislación que se acerque de alguna forma a eso. O sea, ¿cómo explico esto? Porque a veces te topas, sí, eu sí, a veces para pedir factura en un mercado, agora porque xa están todos máis ou menos donde tuven que obligar un pouquiño, pero non é fácil, e non é fácil que pois que a xente te venda con esa seguridade e tal, porque a veces aí algo se perde no camiño para que a estes pequenos productores, a esta pequena pesca artesanal ou a esta pequena flota dun pobo como é o Grove, hai que estimularla, hai que acercarse, na legislación se pode adaptar, non se pode pedir lo mismo, a burocracia a veces é terrible, e é o que me contan tamén, para poder adaptarse aos tempos, non? Entón, eu pediría que a los que somos pequeñitos ou vivemos en pequenos povos como Grove, pois se fixaran un pouquiño e que todos estos que ao final teñen que facer as leis e regular todo o que nos topamos no mercado, eu diríalle que saíran dos despachos un pouquiño, vale? E que pasamos a acción e que empecemos a conectar o que escribimos en riba dun papel coas realidades, e para iso hai que acercarse a elas. Entón, si non é todo lo idílico que debería, cando un compra proximidade e tal, tens que acercarte, pero eu teño máis seguridade, máis tranquilidade que irme a un... Joder, non é que este en contra dos supermercados, pero si o comparo, cal agora é a tendencia da xente se vai sobre todo aos supermercados, pero confío moito máis no mercado, vale? Pregunta Rogelio Méndez se algunha vez tiveches unha mala experiencia con peixe por non ser fresco ou por non ser da especie pretendida ou que non se axustara ao plato imaginado. Tuve moitos problemas para que me dixeran, cando pregunto, este peixe de cando é? Pois mira, sempre podes comprobalo no Mercado Grove, te van a decir que é de ayer. É de onte. Sempre. Pero teñen un mecanismo aí que, joder, vou todos os días, ese peixe que me din que é de onte, xo levo vendo 3 días, vale? E pregunto yo, e digo yo, e siguen sin decirme que é de hace 3 días. Eu compro peixe desde fai 3 días. O peixe, en canto se pesca, ten 3 días. A nós temos unha obsesión coa frescura. Para nós é un valor e é un sabor máis. Pero eu sei que certos peixes, e bueno, a partir do 3º día, cando empezan a aparecer as bacterias, que empezan a descompoñelo, pero non está malo. Incluso hai peixes que necesitamos darlle tempo. Entón, se a mí me din
que de fai 2 días ou de fai 3 días, eu sei como poder utilizalo, pero me topei tantas veces chegando a casa e decir, como me vendes isto? Claro, nos limpamos o peixe, non quero que mo limpen no mercado. E malas experiencias, no, unhas cuantas. E ainda a veces me pasa, e tes que andar moi vivo para que non te pase. E iso que entro de primeiro, teño confianza, e isto é algo que creo que responde a esta cultura de valor que temos que xenerar ao redor pois da alimentación e do produto e do cariño co que temos entre mans, non? Pero eso, me costa moito a veces ter esa información clara, ¿no? De cando é peixe. Pregunta outro espectador se é verdade que cada vez é máis importante no vosso oficio contar ao comensal a historia do produto que ten no plato, ¿no? De onde ven, onde se pesca, como se pesca, quen o pesca. Vital, nos fixamos como se lle iluminan os ollos, tampouco veñen a comer, temos que ter, e isto tratamos de medilo moito tamén, lendo un poquinho tanto o comensal para saber hasta onde vamos a contar para non aburrilo, e outra para que non sofría o plato, pero sí que o valor das historias, outro sabor máis fundamental, pero fundamental, de verdad. Pero bueno, isto si tú entendes como cando vas a un museo e te plantan en riba un cuadro e te pos a observar e vale, e tú interpretas e valoras e e dices que chulo, vale, pero se tú coñeces un pouco a súa historia, pois algún detalle máis, todo eso o levas para casa como con unha experiencia moito máis completa, e na comida, máis non é que nos estemos comparando o noso oficio, ten algún vínculo con el arte e pode ser un arte lo de comer, pero eu relaciono máis o noso traballo con unha artesanía, vale? De eso, nos temos que ter unha utilidade, esa utilidade é que o comensal disfrute, e isto para nós é unha máxima, e dentro de ese disfrute dámonos conta de que, pero para isto temos tamén un entrenamento no restaurante, quero dicir, aquí veñen produtores e nos contan todos os que participamos nesto, a sala é fundamental, o camarero é fundamental para que conecte co comensal contando esa pequena historia. Tratamos de facer traballo dentro do restaurante para que todos teñamos a info para que ese plato non só sexa sabroso, e que ese sabor este, pois eso, potenciado por o valor das historias. Pero o que vou é que, curiosamente, o comensal se le iluminan los ojos. Por eso hai que contar as historias. E quizás aquí, neste caso, esa información extra é o que pon en valor ese produto de proximidade, é o que marca a diferencia tamén un pouquiño, non? Claro. E a veces pregúntome por que non se contan certas... por que, non sei, que tratamos de... Aquí non debe haber nin trampa, nin cartón. Aquí a nosa responsabilidade é tratar de mostrar pois ese valor do produto co que traballamos, pois contando, e nos gusta tamén, quer dicir, teño a gran sorte, e Culler de Pau ten a gran sorte de estar arroupada por un equipo comprometido, leal, responsable, con talento, que tamén lle apetece contar. E eso, volvo a repetir, somos contadores de historias, pero a conta sobre todo o plato. O que non podemos perder é que un se quede só con esa historia e despois o que fala é cando un coa culler mete na boca e a partir de pechan os ollos e aí xa está. En Culler de Pau deseñada esa carta en base sobre todo á sostibilidade e a estacionalidade, usando produtos de proximidade e de temporada, non? Sí, hai algo importante para nós tamén, que é que eu quero que o comensal, cando se sente na nosa casa, bueno, o Culler de Pau
xa empeza, ou intentamos que empece, por eso, cando un xa pensa en nós, no? Cando un colle o coche e ven cara ao Grove buscando a culler de pau, empeza aí xa, empezas a ver a paisaxe que te acerca ao restaurante e xa te vai... unha vez que aparcas, nunca perdes contacto coa natureza, e unha vez que te sentas, eu o que quero que o comensal sepa onde está e cando está, e pensar o importante que é a temporalidade e a estacionalidade. É outro crisol, outra cantidad de pistas maravillosas que che vai poñendo a natureza e ponche o mellor, Tú falle caso, é un traballiño. Pensade, nós hai produtos dentro dos restaurantes, dentro dos restaurantes son 9 mesas. Hai días que hai mesas que se levan un produto e outras mesas que se levan outro, sempre co mesmo obxectivo, vamos a poñer o mellor, pero o mellor non responde á cantidade, responde á calidade, que nunca falamos con un productor cuánto tienes, no, que tes, e a partir de aí nos organizamos. O que falo de que é un traballiño é que temos, bueno, tratamos xa de organizar toda a temporada do ano. Pois agora mesmo xa estamos organizando a temporada do ano que ven, incluso dos inicios da temporada seguinte. Isto non sei por que me preguntabas, que se me foi o fío agora mesmo. Preguntaba pola carta deseñada en base á sostenibilidade ou á estacionalidade. Eso é, perdón, claro. Tratamos de organizar xa para ter estes recursos que en pleno traballo, de repente, que hai moito traballo e non hai tempo a pensar en que proposta podemos sustituir porque este produto se acabou. Entón, tratamos de organizar xa o ano para ter esos recursos e poder cambiar eses platos en función do que nos vai poñendo na cesta da compra tanto os produtores como a natureza e a temporada en ese momento. E aí temos a seguridade e a confianza de que o que poñemos en riba da mesa es lo mejor que te podemos poñer nese momento. E pensar que ao final, si a proposta nosa decideu o lugar onde estamos, se a natureza vai nos poñendo a través desas tempadas e estacións, o mellor na cesta da compra. Poder, nós tampouco facemos tanto, Digo porque a veces parece un que es el chef, el ser superior, o que en di o chef di el ser humano, ¿vale? Que si lo miramos desde el lado especie, cuidadito. Entón, tratamos de buscar ese equilibrio e, curiosamente, todo ese equilibrio, que é un traballiño, nos leva a que a xente o disfrute e o aprecie de forma diferente, non? Os peixes, os produtos de pesca, marisco, de agricultura, dentro da cadea agroalimentaria son unha das categorías de alimentos que máis sofren os niveis máis altos de fraude. Non sei que te parece isto ou por que crees que se pode dar isto. Xa, é terrible, porque é máis fácil, non? Como hai especies que poden camuflarse e despois como tamén o queremos todo moi fácil, eu quero ver o peixe. Quero velo coas tripas, porque as tripas me dan, volvo ás pistas, vale? Voume a repetir un poquinho isto, pero me dan información de sobra para saber o que se alimenta, para ver a frescura, para coñecer, para utilizar esas tripas para garum que utilizamos para outros produtos. O que vou é que temos que ver o produto. Non quero que mo des desespiñado, sin piel, empaquetado con la forma de non pescado, sino non sei lo que. Entón, se empezamos a pedir as cousas coa súa forma máis natural, creo que podemos empezar a avanzar tamén. E por eso falaba dese esforzo que require el alimentarse rico. Eu dentro de uns minutos teño que ir a darlle de cenar aos meus fillos, que é importante, quer dicir, e me lo tengo que tomar en serio e con tempo, e eso require ese pequeno esforzo. Entón, non temos que deixarlle marxe para que tantos impostores e tramposos pois camuflen unha especie por outro. Primeiro porque hai que terlle respeto a esa especie, ¿no? Porque se tú o ves que a ti te cambian el nombre, te cambian la forma e te ponen empaquetado para que seas que non eres, sería terrible. Entón, empeza a pensar con respeto, porque ese respeto
vai chegar ao consumidor final. E iso que temos que conseguir, non dar marxe a que se colen los farsantes, pero tamén temos unha responsabilidade de exigirlle as administracións, non me quedo caladiño aquí tampouco. Quero dicir, temos que ser vixiantes e temos que ser responsables para que quen xestionan os nosos cartos axuden a que todo isto que estou falando e perdendo enerxía teñan unha utilidade. Senón, é un desgaste, de verdad, e a veces unha frustración. Entón, temos que, dende o noso día a día, exigir que quiero ver el pescado y empieza a dudar. Y si pone este nombre, me pregunto el por qué pone ese nombre. Y eso ten que estar tamén vinculado a unha educación, sí o sí, que é clave. Non falamos desto aínda, pero temos que darlle ferramentas a xente nova, a alimentación, a nutrición, os vosos traballos tiñan que chegar ás escolas e tiñan que formar parte de su dinámica clave, porque unha é acercarte á natureza e falaba hoxe con uns amigos falando un pouco do que xenera unha horta, do importante que é unha horta, e quen di unha horta falo da horta do mar, vale, desta ría da Arousa e do importante que é poñerse, acercar eso aos rapaces, ¿no? Que aprendan tocando, sentindo, mirando. Volvo a repetir, hai que sair dos habitáculos. Eu sei que nas cidades, e se me plantas en Nova York, un rapaz vai ser moi difícil que se acerque a un contexto de natureza. Non é tan difícil, non é tan difícil. Todos temos preto lugares onde a natureza está presente. Todos temos na casa un rinconcito onde poidamos poñer unha plantita. E unha plantita é unha semente, e unha semente require un coidado. Incluso en unha terracita un pode armarse con unha horta, con terra e demais, e acercarse un poquinho a esa natureza. Eu creo que é reconectar un pouco coa natureza para evitar que, pois eso, que non nos engañen. Falas da educación, da sensibilización. Ti crees que a sociedade realmente coñece, valora os beneficios que pode chegar un proxecto tipo Sea Traces? Se lo agachamos. E digo vos máis, non sei, estes proxectos e a investigación e o CSIC fai un traballo tan potente, tan interesante, que a veces me pregunto, joder, a min costou por inquedanzas e porque sabía que tiña que furar por aí, pero recordo cando a primeira vez que fun ao CSIC a misión biolóxica en Pontevedra, e petí na porta ali o departamento de leguminosas. Eu e máis un agricultor. E o primeiro que me dixo foi, por fin, unos gallegos. E digo, joder, xa, pero un centro tan potente, uns gallegos como cociñeiros, porque foron vascos, porque foron outros, digo que hai que salir, hai que a veces non se coñece o que facedes. A veces, non sei por qué, pero é vital que aparezcades como parte importante da educación tanto dos rapaces como da nosa, dos maiores. Entón, este proxecto que con este fondo que ten cambiaría tantas cousas. Entón, hai que darlle o protagonismo que se merece. Hai que poñelo nos escaparates que se merece. E desde dentro tamén tedes que axitalo para sair. En eso procuramos estar. Ya, yo sé. Es que muchas gracias por la propaganda que nos estás haciendo, pero sí, en eso, no. A ver, es una misión importante la de la divulgación y es verdad lo que dices, es una tarea pendiente. Y yo creo que en los últimos años se ha avanzado muchísimo, pero ha habido muchísimo tiempo en que no se hacía divulgación de la ciencia y es una de las cuestiones más importantes porque la gente tiene que conocer qué es lo que están haciendo las personas a las que les están pagando, porque nos están pagando por hacer ciencia. Entonces eso es fundamental. E pensa para min, que me poñen agora, son cociñeiros, decía yo a Noemi outro día falando desto, son cociñeiros, vale? Trato de aprender dos demais, creo que as colaboracións son necesarias e vitales, vale? E me poñen
en congresos e en foros donde digo e teño que falar eu de cousas científicas que me parece terrible. Entende? É necesario que aí estaría un científico apoyado con el cocinero ou el cocinero apoyado con el científico para que eu voume cos agricultores aos congresos. Los necesitaba cerquita. Por qué? Unha, por darlle visibilidade, non por eso solo, pero e outra porque se eu vou a falar de cociña, de transformación de produto, vale, falo desde a parte que me toca, pero o produtor fala da pé de campo, da súa experiencia, das súas historias, e doume conta que para o que está escoitando é moito máis interesante. Pois o mesmo tiñamos que ser coa ciencia, non tería que aparecer un científico moito máis cerca de moitas cousas, creo, por qué? Porque, ostra, e máis agora, con que nos estamos dando de frente con lo importante que é o vosso traballo. Por eso é unha oportunidade. Un ten que ver e observar os ritmos nos que lle tocou vivir, vale? E agora é un momento, creo que interesante para as alianzas, para as colaboracións, pero tamén para xa pegar un golpe en riba da mesa e aparecer co valor que debe aparecer a ciencia. E é un traballo de todos, Falábamos por un lado do consumidor, digamos, da xente, da poboación xeral, pero tamén temos o sector da pesca. Ti crees que este sector é receptivo a tomar como exemplo os resultados positivos que se poden acadar, por exemplo, nos Sea-Traces? Ou é máis reticente? Difícil, Difícil por las dinámicas e porque se perde moito tempo, e porque nunca, tampouco se estimulou o sector para que estivese receptivo de alguna forma. Non sei, non quero botarlle... É un sector complicado, ¿no? Yo sé. La manera de... Yo creo que la pesca es uno de los sectores de producción de alimentos más complicado, porque, no sé, es algo tan poco predecible, o sea, el tiempo, yo qué sé, es complicado, la verdad es difícil. Sí, falo un pouco xa da figura do mariñeiro ou mariscadora ou para un pouco del oficio, ¿no? De que debería ter os seus estímulos tamén, de que son oficios que están desaparecendo, tanto o mariñeiro como o agricultor. Para min sería un drama. Eu teño moitos amigos que son mariñeiros, que os pais eran mariñeiros e que agora lo ven como un sufrimiento e como polo que podo intuir non vexo un relevo xeneracional que poida dar de alguna forma un cambio a esta dinámica, non? O que vou tamén é que ese mariñeiro, ese mundo idílico de yo e el mar, de respeto, hai que cambiarlo, ¿no? Quer decir, a veces son os primeiros piratas, non me entender mal, por favor, que non haxe ningún mariñeiro por aquí, pero sí que temos que ver, ser autocríticos, pensar tamén que ese sector necesitaría os seus estímulos e revalorizar o seu oficio, que vexan que puede haber futuro, que pueden ser protagonistas, porque o son, porque tamén necesita a pesca artesanal, necesita que evolucione, necesita recursos e necesita que se acerquen a él desde la potenciación, no desde el ninguneo. Non o sei, a veces falando con mariñeiros, costa chegar a fin de mes, e os necesitamos de alguna forma. Yo creo que el pescado fresco es muy barato para lo que se juega la gente Esta es outra. En el mar. Esta é outra. Se entendemos que a comida non debe ser barata, entendédeme, ten que chegar a todo mundo, ten que ter un precio xusto, pero hai que valorar as cousas polo valor real que teñen. E vuelvo a repetir. Claro, vuelvo a repetir lo del iPhone. A todo el mundo nos dice que nos valoren el trabajo y ellos tienen un trabajo que, a ver, es muy arriesgado
e por lo tanto debería de tenerse todo, en cuenta. e verle que pode crecer. Se eu comparo o meu oficio co que se facía fai 20 anos ou 30 anos e digo, madre mía, canto evolucionamos, cantas ferramentas temos ao redor, cantos estímulos de autoestima temos para poder seguir soñando con ser cociñeiros, o mariñeiro non, o agricultor tampouco, e isto necesita un soporte e necesita unha intención de intentar revalorizar outra vez estes oficios, e, bueno, eso, e que os mariñeiros tamén pues, entendan que hai futuro aí e que o mar hai que respetalo, non? Comenta un espectador, bueno, di, gracias pola valentía de encabezar un proxecto como Fuller de Pau, que son iniciativas que fan país, que poñen Galicia no mapa e que fai que os galegos que amamos a nosa terra nos sintamos orgullosos de ter embaixadores como vos. Grazas por ser e por estar. Ala, e quedo feliz. Claro, a veces, gracias, pero non sei como explicar isto, como tío Sintes, non? Eu estaba en Xapón, en Tokio, e dixen, miña nai, as cidades, o meu pueblo foi unha relación amor-odio, de rapaz, tiña que escapar de aquí, decía, voume do Grove porque senón perigo, un neno gamberro, o pobo era como... E tuve a necesidade de viaxar, tamén tiña a necesidade de voltar, vale, e viña cara... Pero o que vou é que no momento aí decisivo donde dixen voume para o pueblo, foi en Tokio, nunha cidade que me aportou moito, que é apasionante, pero onde dixen, antes o que buscaba, que era o ritmo dunha cidade e a ver que cantidad de oportunidades, pois convirtouse casi en insano. Para min era demasiado denso, e dixen, a donde me vou? Para o pueblo e para o Grove. E temos que empezar a creer en que la aldea, en que el pueblo puede ser un valor, sobre todo para tú sentirte feliz, ¿no? Y contento. Antes se miraba como unha penuria, ¿no? La aldea te reducía. Pois eu creo que agora, no tempo que nos toca vivir, creo que se empezamos a xirar a mirada outra vez, igual nos encontramos un pouquiño máis cómodos, non sei, pero a mí foi o que me levou, coas miñas dúbidas, Noemi, que comentei, con as miñas dúbidas non sabía se iba a poder urbanita que anduvo por aí a sentarse outra vez no Grove, e a verdad que estou feliz, teño un proxecto que me permite ver o futuro e sobre todo, eso, dame unha serenidade, unha calma para dedicarme a un oficio tan fermoso como é a cociña. Pois, Javier, a verdade é que é un tema sobre o que poderíamos estar falando toda a tarde, levamos xa unha oriña. Para pechar, quería preguntarche unha cousiña, non sei se é segredo ou non, pero bueno, cal é o teu último hallazgo gastronómico? Non é segredo nunca, no, espérate. E digo agora, mira, é unha cousa moi chula, estamos traballando con millo corvo, que é un produto tamén que estaba moi extendido antiguamente en Galicia, vale. Entón, estamos facendo unhas fermentacións que tiramos de as fermentacións que facían en Asia, en Xapón, e o miso, que é unha doble fermentación, que é unha salsa que está moi manida en todos os restaurantes japoneses e están las lineales do hotel, conseguimos facer un miso partindo de millo corvo. E isto foi un descubrimento super chulo, porque o miso faise con unha fermentación dun cereal, que neste caso é o arroz, e onde se lle inocula o Aspergillus oryzae, que é un fungo, vale? Entonces, nos inoculamos ese arroz con ese Aspergillus e despois collemos o cereal, cocémolo, triturámolo e o mezclamos con ese arroz. Entón, esas bacterias provocan que ao cabo dos 3-4 meses teñamos un sabor dulce, umami, partindo do millo corvo. E xa che resumo con isto, só unha cousa máis. Para pechar o círculo, só nos faltaba que ese Aspergillus puderámoslo ter por aquí, bueno, e o arroz. Entonces estamos traballando con alguén que se chama Pedro Revilla, que é un investigador do CSIC, porque creo que o Aspergillus está como componente tamén
no millo corvo. Entón estamos falando a ver se somos capaces de ter o noso miso galego tirando de un produto como millo corvo, non? Ciencia, ao final ciencia. Sí, pero é apasionante. Temos unha sala aí de fermentacións. Estivemos estes últimos anos intentando entender as bacterias como aliados, e como volvo a repetir que somos cociñeiros, como aliados para que, como los bichitos tamén nos axudan na horta, esas bacterias nos axudan a cociñar. Hai que entendelas, hai que darlle cariño, hai que protegerlas, e estamos tratando de, pois eso, de ter o control nos procesos coa axuda de, pois eso, de bacterias e deste tipo de cousiñas. É como darlle unha terceira dimensión ao produto, as fermentacións para nós. Pois se non hai máis preguntas ni máis comentarios, bueno, como puedes estar viendo, están comentando por el chat, que te están dando las gracias, que ha sido un placer estar esta tarde, que ha sido muy interesante. La verdad es que muchas gracias, Javier. Muchas gracias, Javier, por haber estado aquí. La verdad, ha sido todo un placer escucharte otra vez. Que ben, eu feliz. E así nos vamos conocendo un poquinho máis e vais a formar parte de nuestros aliados, que es de lo que se trata, no fondo. Encantados. Claro, un honor, un biquiño grande. Pues nada, decía, muchas gracias, Javier, por acompañarnos esta tarde y por esta charla que ha sido apasionante, la verdad. A los que nos estáis viendo, y a ti te invitamos también a que nos acompañes las próximas semanas, tenemos todavía 2 citas pendientes dentro del ciclo de conferencias. Tenemos el próximo jueves, el 26 de noviembre, estará con nosotros Raúl García, coordinador de pesquerías de WWF España, que nos va a hablar del papel del mercado y consumo responsable en una pesca sostenible. Y cerramos el ciclo el próximo jueves, también 3 de diciembre, con la participación de Paloma Colmenarejo, que es coordinadora de productos pesqueros sostenibles en España de Clean Earth. Con ella hablaremos sobre pesca y consumo consciente, que son 2 partes importantes también en el tema de la trazabilidad y el etiquetado. Nada, recordaros que tenéis toda la información del proyecto disponible en seatracers.eu y la información de todas las actividades de divulgación que se están llevando a cabo en seatracersexhibition.eu. Y atentos también a las redes sociales del proyecto, porque ahí vamos colgando todas las novedades y todo lo que se va avanzando. Por nuestra parte, nada más. Muchísimas gracias a todos y a todas por acompañarnos esta tarde y esperamos veros la próxima semana. A ti también, Javier. Claro que sí, gracias. Chao. Muchas gracias a todos. Hasta luego. Chao.